todos os datos que estamos analizando, todos os parámetros que estamos medindo, demostran que Galicia, con Feijóo, sale perdendo en todo. Cada un dos elementos que puxemos riba da mesa e que estuvemos analizando veñen a demostrar que cerca de cumprirse 2 anos de goberno de Feijóo, vemos que tanto en como estamos ou como se prevé que vamos a estar, se está demostrando de maneira absolutamente científica que con Feijóo Galicia cada vez está peor, que Feijóo sempre perde todos aqueles pulsos nos que se mete e, sobre todo, que cada vez que perde Feijóo, perde Galicia, o que nos ten que facer a todos preocuparnos. Nos 3 elementos claves que podemos analizar hoxe, vemos que os datos son extremadamente preocupantes. Primeiro, nos datos do paro, non lle descubro nada. Se lles digo que o ano 2010 Feijóo colocou a Galicia como a comunidade autónoma que encabeza a moita distancia a creación de desemprego en toda Galicia. Non só acortou 25 puntos de ventaxa, senón que xa vamos encabezando o que é o crecemento do desemprego. Facendo isto en momentos que outras comunidades autónomas xa iniciaron a creación franca de emprego e nos datos do PIB hai outro dato que é tremendamente preocupante para Galicia. Un dato no que vostedes poden observar que a evolución do Produto Interior Bruto de Galicia ten unha desaceleración espectacular. Perdemos en 2 anos o 75% do diferencial que tiñamos e que tiña Galicia. O crecemento en Galicia do PIB do 0,1%, o que coloca a Galicia no ano do Xacobeo en un punto no que non só non ganamos posicións, senón que retrocedemos prácticamente hasta un 75% no ano que iba a ser o gran ano do Xacobeo. A deuda, unha deuda que cada día Galicia incrementa máis a súa débeda, xa estamos por encima da débeda da media de toda España e, ao mesmo tempo, esa débeda non vale para nada máis que para que medre o desemprego e para que medre a diferencia na calidad no PIB con toda España. O que tamén analizamos hoxe, que é a situación de soedade na que se atopa Galicia no debate do futuro do sistema financiero que está acontecendo. Mañá, con toda a probabilidade, sale publicado o decreto que vai a regular o novo modelo do sistema financiero de Galicia. Un modelo no que se van a producir a folla de ruta que vai a definir claramente como queda Galicia. Decreto no que está debatindo e que está presente a CECA, no que está presente o Partido Popular, no que están presentes as comunidades autónomas, pero no que falta alguén, falta Galicia. Falta Galicia, falta o seu presidente, e o seu presidente, unha vez máis, elixiu, en vez de o modelo de negociación, o modelo de confrontación. De maneira que non hai unha sola contacto do presidente de Galicia, si moitos titulares, moitas entrevistas radiofónicas, moitas entrevistas na televisión, pero ningunha sola negociación. Que esperamos os socialistas galegos deste decreto? Esperamos que sexa un decreto que busque un elemento principal, garantizar a solvencia do sistema financiero galego, tanto dos bancos como das caixas. Esperamos que este decreto marque un itinerario cunha certa flexibilidade para que lle dé oportunidades a todas as caixas e para que esas oportunidades revirtan en unha capitalización con diñeiro privado que lle dé solvencia ás nosas entidades. Que está pasando con Galicia? Con Galicia, nin os dirixentes das caixas, nin o goberno galego fai unha proposta clara e concreta que permita saber a que vamos a xogar. Ayer foi un día de negociación donde todo apunta a que prácticamente todas as caixas teñen principios de acordo con flecos, menos Galicia, que volve a quedar illada. Galicia illada, Nova Caixa Galicia illada, e volvemos a estar solos en unha situación na que o que se fan falta son complicidades, negociación e elementos que nos vertebren a todos. De pase o que pase no decreto de sistema financiero,
Galicia xa non estuvo nese debate. Este presidente dedicouse o último mes clave onde todo o mundo estuvo traballando, a dar cabezazos contra o goberno de España, olvidándose das súas responsabilidades como presidente de Galicia, anclándonos en unha situación dunha fusión que evidentemente todos aprobamos, pero que a día de hoxe nadie pode obviar que os compromisos da fusión, en unha parte, siguen sin cumplir e iso lastra enormemente a nosa economía. Temos pendientes no Parlamento galego, dende que iniciou o curso político, con este escenario, imagínense como estamos en paro, imagínense como estamos en economía, vexan como estamos no debate do sistema financiero, pois non quere dar a cara nin comparecer nin o presidente da Xunta, nin a conselleira de Facenda, nin a conselleira de Traballo. En definitiva, nós vimos a pedirlle aquí, ao goberno deste país, que se sente que lle dé a cara aos problemas en este país. Vimos a pedirlle a conselleira de Traballo que fale de políticas activas de empleo. Vimos pedirlle a conselleira de Facenda que fale dunha estrategia para a defensa do sistema financiero. E, sobre todo, vimos a pedirlle a Feijóo que lle explique a este país por que, 2 anos despois de chegar a este goberno, en Galicia todo está moito peor. Reiteraremos e pediremos a comparecencia do presidente en pleno parlamentario para que lle fale este país daquelas cousas que lle preocupan. O paro é a preocupación do 83% dos homes e mulleres deste país. O paro. A economía, o sistema financiero, o PIB, xa non poden tapar máis o desgoberno e a crise na que esta xente meteu a Galicia. Por iso que esperamos todos que este goberno se dedique a gobernar este país e poña encima da mesa pois todas aquelas propostas que teña que polo de agora vexo que non son prácticamente ningún. Está claro que todos os datos que salen e se poñen encima da mesa demostran que Galicia está no peor momento económico de todos os últimos anos. Pero dicíamos como estamos e que nos pode pasar. Bueno, pois o informe que acaba de poñer encima da mesa o BBVA, o que dice é non só que estamos moi mal, senón que nos próximos 2 anos Galicia se vai colocar a cola de todas as comunidades autónomas en elementos de desarrollo social e económico. Informe que chega a falar de que Galicia lastrará o crecemento económico de España.